O Taboada empeza a súa andaina copeira este domingo ás 6 da tarde no campo do Cabreiros. Falamos con Roy, gardameta do Taboada, sobre esta eliminatoria que xogarán fora da casa e a un só partido. Bueno, unha eliminatoria difícil porque é a partido único e a fora da casa. Bueno, pois é un partido complicado, pero bueno, temos que ir pensando en que vai ser difícil, pero se facemos as cousas ben, pois teremos opcións de ganar e de seguir vivos na Copa. O Taboada quedou terceiro na súa liga empatado a puntos co segundo, o que o coloca como favorito nesta eliminatoria ante un Cabreiros que descendeu de categoría esta tempada. Sí, é verdade que igual así un pouco a priori igual somos favoritos para pasar a eliminatoria, pero bueno, eles, eu que sei, eles ao final acabaron descendendo, seguramente teñan ganas de desquitarse un pouco dese descenso, pois facendo un bon papel na Copa, e bueno, teñen a ventaxa de que, bueno, pois de que se xoga no seu terreo de xogo, entonces iso sempre é unha ventaxa para eles, claro. Unha competición difícil xa que os equipos de primeira enfréntanse cos de preferente, pero isto mesmo é un aliciente xa que hai poucas ocasións de medirse equipos de superior categoría, e mesmo poderían xogar un derbi cos veciños de Chantada. Sí, é unha competición pois interesante porque é bonita, porque bueno, se vas pasando roldas, pois sempre tes esa posibilidade de xogar contra equipos de categoría superior, como pode ser o Viveiro, ou Chantada, ou... Entonces, bueno, pois nese sentido sí que é unha competición que ten un aliciente importante, e bueno, a ver se somos capaces de poder ir pasando rondas e enfrentarnos a eses equipos.